Ribeira continúa avanzando na promoción da igualdade co éxito do seu curso de cociña inclusiva. Esta iniciativa, que combina habilidades culinarias coa corresponsabilidade nas tarefas do fogar, contou cunha participación récord. No día de hoxe, o Concello de Ribeira celebraba o éxito do curso de cociña inclusiva, unha iniciativa impulsada polo Centro de Información á Muller e dirixida a homes, pero cun enfoque que tamén fomenta a conciliación familiar. Este obradoiro chega á súa edición cunha participación récord, deixando moitas persoas en lista de espera. É o segundo ano que se fai, é todo un exitazo, porque empezouse o ano pasado con un grupo de xente. Este ano pois a matrícula foi espectacular, quedou xente en lista de espera para o curso, que non pudo entrar porque hai 24 lumes, entón só poden entrar 24 parellas, porque este curso é convocado para homes, pero con parella, poden vir con unha filla, con un fillo, con unha neta, con a súa parella. O que ten que vir é o home, pero sempre pode vir con un acompañante, por iso creemos que é tan importante para a conciliación familiar. O obradoiro que se desenvolveu no mercado municipal de Ribeira non só busca mellorar as habilidades culinarias, senón tamén sensibilizar sobre a importancia de que os homes participen activamente nas tarefas domésticas. Segundo o alcalde de Ribeira, Luís Pérez, quen tamén estivo presente neste acto, destaca que para o goberno local a conciliación é moi importante. Dicir, ademais, que dentro do Concello de Ribeira traballamos en igualdade non só en datas puntuais, senón que traballamos en igualdade os 365 días do ano. Para nós é unha cuestión importante que as familias teñan ese respaldo das administracións públicas a hora de desenvolver calquera tipo de actividade, especialmente dentro dos programas de conciliación, pois ademais desta tarefa, como é o obradoiro de cociña, pois temos outros programas de conciliación, como poden ser os campamentos, para que os rapaces e as rapazas, nos tempos nos que non hai escola, pois poidan estar atendidos tamén por monitores de tempo libre, mentras as súas familias traballan. A conciliación laboral e familiar durante todo o ano. O Concello seguirá desenvolvendo políticas públicas que promovan a igualdade de xénero durante todo o ano, máis alá de datas ou eventos puntuais. Con todo, Ribeira demostra que o traballo por unha igualdade real non se detén e que a colaboración entre as administracións e as familias é clave para avanzar na conciliación laboral e familiar.